Acompañada do director de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rey, o alcalde José Carlos Vidal e a directora da entidade de conservación do Polígono Industrial da Tomada, Isabel Cañas, a conselleira de Política Social, Fabiola García, asistiu esta mañá á inauguración das obras de ampliación da Escola Infantil do Parque Empresarial Pobrense. A actuación realizada permitiu crear 2 novas aulas que ampliarán o servizo en 40 prazas máis, para así atender a preto de 80 cativos, non só da localidade, senón de toda a comarca. Hoy celebramos el fortalecimiento de un proyecto social que tiene un impacto directo en la vida de muchas familias de esta comarca. Contar con una guardería en un polígono industrial no es habitual y en el de Atomada nos sentimos orgullosos de poder ofrecer este recurso. Gracias a la ampliación de 40 nuevas plazas, que se suman a las 38 ya existentes, muchas familias podrán conciliar mejor su vida laboral y familiar. Un objetivo que desde la Junta Directiva de la Entidad Urbanística de Conservación del Polígono consideramos prioritario para favorecer el bienestar de los trabajadores que aquí se asientan y de la comunidad y de la comarca del Barbanza en general. Estas actuacións suporán dar un paso máis en materia de conciliación. E isto lévame ao segundo motivo polo que estas obras son esenciais. Porque a ampliación do servizo fortalecerá, sen lugar a dúbidas, o tecido industrial da Tomada. Durante a súa intervención, Fabiola García destacou o investimento da Xunta, que destinou a este fin uns 240.000 euros, froito do compromiso do Goberno galego de apoio á conciliación. A verdade é que é un auténtico prazer para a Xunta de Galicia poder pisar, poder comprobar sobre o terreo como se construyen cada vez máis e máis servicios sociais, pero sobre todo novas instalacións que llevan a dar ese futuro ás xeracións máis novas de Galicia, a todos os nenos de 0 a 3 anos que nestos momentos xa están disfrutando destas instalacións que no seu día tamén foron financiadas coa Xunta de Galicia a través de ese plan de construción de escolas infantís nos polígonos industriais, que, como ben saben, foi unha iniciativa pioneira e novidosa a nivel nacional porque o obxectivo da Xunta de Galicia, pero tamén de toda a asociación de empresarios, era dispoñer desta escola infantil ao carón dos postos de traballo de moitos homes e mulleres que traballan neste polígono. Co cal, ampliar novas prazas, crear máis oportunidades para os máis pequenos é un obxectivo compartido por todos os empresarios deste Concello da Pobra, pero tamén pola Xunta de Galicia.